Desde a nosa casa, mentres estudamos outro ano máis, cantamos os maios para as persoas que van traballar e coidan de todas en seguridade, que non privaticen a nosa sanidade. A nosa sanidade sempre ás 8 horas recibe os aplausos de toda a contorna, incluir a xente que o resto do ano votan os de sempre, aos que recortan e na educación. Seguimos en loita, un ensino xusto temos que estudar, mentres para o mundo, escola digital non é solución, se wifi non hai, nin computadora e vives no rural, xa quedaches fora da universidade e a clase obreira na precariedade, como as infantas, 2000 metros cadrados, iso sí que espanta, tamén o Belén, o neno Xesús non o achou ninguén, nin Jennifer López, o noso alcalde é un tipo moi nobre, pero apagado, non como de Vigo, que é un iluminado, como os da Carballo Calero, imos memorar, non era sen tempo que tanto logrou, para o noso galego, a Xouxeira vencer, a lomiño xestas, morriña anoitecer, palabras bonitas, pero a nosa lingua tan só ritualizan o gadis tamén, todo estereotipos pra bolsas vender, o mercado manda e o feminismo enriquece a Zara, e lavan a cara, mentres o Amancio explota rapazas, que saen ás rúas, outro 8M, estivemos xuntas contra a transfobia, se es feminista, apoias a todas, como nesta festa, após tantos anos, seguimos na leria, non por moito tempo, tamén se lle acaba ao amigo Alberto, querido Feixóo, a la dica outra que xa nos chegou, este breve canto, pero voltaremos o próximo ano, as mozas da Ouriense, cantaremos xuntas nas rúas de Ourense. Agardo que vos gustaran mogollón as coplas deste ano e que por Twitter e por todo iso, co Cancelo cantado en Monmaio, podedes ver tanto as nosas coplas como as coplas de todos, etc. Así que, bueno, que espero que vos pasedes por ali para facer un poquinho máis ameno estes maios virtuais. Así que nada, un mico enorme sabor a nube.